Ola, bos días. Como xa sabedes, as Escuelas Deportivas Municipais, en colaboración coa Concesería de Deportes, puxo en marcha este programa en liña para que estedes un pouquiño máis entretidos e sigades en forma durante estas semanas de confinamento, as que estamos obrigados. Hoxe vos vou a presentar un traballo de planchas de abdomen e nada, non precisamos moito material, eu teño aquí unha mantiña, pero non a vou utilizar, de feito, vou usar simplemente o chan da casa para realizalo. Tedes que manter unha posición neutra no lumbar e tentade non afundir o lumbar, non arquealo, vale? Para iso mantemos sempre a tensión de abdomen e a liña do corpo, o corpo ben aliñado, vale? Tedes dúas opcións para facelas. Podedes facelas como as fago eu sobre os pés, ou quen teña algún tipo de impedimento, problemas de lumbares ou algún tipo de molestia, o que pode é apoyaros as rodillas, vale? Eso sí, non quero que estedes en cuadrupedia, tedes que ter o cu estiradiño, vale? En liña coa espalda e o resto do corpo, vale? Vamos a comezar entón cunha planchiña prona, vale? Empezamos cunha plancha prona sobre os codos, boca abaixo sobre os codos, mantemos tensión e intentamos aguantar sobre os pés, vale? 20 segundiños. Xa sabedes, para que lle coste, apoyaría as rodillas. Se non, nos mantemos aí, isométrico, mantemos esa tensión no corpo. Se alguén treme, que non se preocupe, que aguante aí. Recordade que non se afunda o lumbar, sempre. Non pasa nada porque teñamos o cu un pouquiño elevado, vale? Ou en liña, pero nunca afundido. Vale, e descansamos. Descansamos, levamos o cu prepiño dos pés, estiramos os brazos e voltamos á mesma posición. Agora, dende esa posición na que estábamos, imos a tentar facer puntillas, mantemos o corpo ben quieteciño, e o que imos facer é simplemente unha contracción de xemelos, poñernos en puntiñas e volver á posición. Aguantamos 10 segundiños máis, mantemos, que non se afunda o cu, importante, se lle tedes que dar un tironciño ao cu, podedes facelo, pero que só se movan os pés. Vale, apoyamos rodillas, estiramos lumbar, levamos o cu ben atrás, en posición de ovillo, brazos estirados adelante, espalda ben estirada. Perfecto. Imos pa terceira plancha prona, esta vez imos poñernos sobre as maus, vale? Para non abusar dos codos, nos ponemos sobre as maus. Se alguén ten algún tipo de problema coas molecas, pois pode facelas tamén sobre os codos, pode facer unha terceira plancha prona isométrica, sen moverse. Se non, intentadela facer así, vale? Sobre as maus, estamos aí apoyados, mantemos 5 segundiños a contracción isométrica e comezamos, tocamos ombro contrario, con unha e outra mão. Vou cambiar de posición para que me vexades mellor, toco unha e outra mão, ou un e outro codo coa mão contraria. Imos ombro contrario, ombro contrario, ombro contrario, ombro contrario. Mantemos 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, apoio e estiro. Perfecto, pois imos agora coas planchas laterais. Pasamos a plancha lateral, se queredes utilizar algo brandiño para poñer debaixo do codo podedes,
Imos facelas con doble apoio de pernas, o corpo ben estiradiño, a cadeira ben estirada, pernas ben estiradas, a perna de arriba sempre por diante, a de arriba por diante, a de abaixo por detrás, erguemos o cu e nos mantemos simplemente isométrico. Nunca entrecortamos a respiración, moi importante iso tamén, non nos poñemos roxos, nin... non, respiramos e soplamos, respiración natural, como cando imos andando pola calle, recordades, cando andábamos pola calle, pola rúa, ai, xa volveremos pronto. 4, 3, 2, 1, perfecto, apoio, descanso, e cambio de lado, para non darvos a espalda, vou cambiar de lado, vos simplemente xirades. Imos na mesma posición, recordade, o codo sempre a altura do ombro, as pernas ben estiradiñas, arriba. Nos mantemos. Mantemos aí, 5, 4, 3, 2, 1, descanso. Ollo cu, vale, imos a voltar cara ao outro lado para non cansar o cóbado. Voltamos á mesma posición de pernas, á mesma posición de tronco, sempre ben aliñados, ben estirados, e agora imos subir e imos transformar esta plancha isométrica en dinámica. Mantemos primeiro 6 segundiños máis a isométrica. 3, 2, 1. E agora o que ides facer son rebotes de cu. Vamos, veña ben arriba, veña, a upa. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Vale? Por se me esquecín de recordarvos que non sexa capaz de facer esta plancha ou de facer a dinámica pode quedar facendo a isométrica. E se non fosedes capaces nin sequera de conseguir a posición da plancha, o que tedes que facer é doblar a rodilla de abaixo, vale? O xeonllo de abaixo doblado, cara atrás está de sobre o xeonllo de abaixo e coa perna de arriba estirada. Imos a cambiar de lado e veña, voltamos con esa plancha lateral, arriba, mantemos 10 segundiños o traballo isométrico e agora imos facer 12, 11, 10, respiro, baixar, soplo o subir o cu, vamos, 4, 3, 2, 1 máis, veña arriba e 0, descansamos, relaxamos, poderíamos estirar o lumbar un poquinho e voltamos. Vale, podedes repetir esta serie de planchas 2 ou 3 veces, non tedes problema, estades capacitadas perfectamente para facelo. Simplemente tedes que ter un pouquiño de sacrificio e aguantar aí ben. Recomendo-vos que combinedes este traballo de planchas con outros vídeos que están nesta propia páxina, na nosa propia páxina, ou que van a estar en breves. Combinedes con outro tipo de traballo abdominal esta microserie de planchas. Xa vos digo, tamén podedes facer especificamente só planchas e repetir, facer 2 ou 3 series destos exercicios ao día, sen problema. Bueno, até outra, un biquiño, xa nos vemos pronto.